Ola, que tal? Galicia Ras ofrécevos un dos mellores capítulos de toda a temporada, un programa no que poderedes ver e escoitar a varios dos mellores pilotos galegos durante a competición nun marco único, a subida a Chantada, a que segundo din é a mellor subida de todo o verán. Quedade aí nos próximos 15 minutos, que paga a pena. A subida chantada comeza para Galicia Ras cunha das entrevistas máis esperpénticas das últimas temporadas. Unha entrevista que comezou cun reto. Bueno, que? Atréveste a subir comigo? E facerme unha entrevista, subindo? No coche? No coche. Competindo? Competindo co casco, que funde con todo. Non me atrevo, tío, non me atrevo. O que fa falta, Non o creo. A bruto? Non creo que te atrevas. Bueno, aquí teño as notas que llevou cantar a Ferreiro. Se son capaz. Ai. Forza Ferreiro, que chegas o primeiro. Galicia Ras, primeira pregunta. Por que tan especial a subida a Chantada? É tan especial porque é unha subida moi emblemática e aparte disso creo que foi Reverter quen fixo unhas primeiras edicións. Agora. É a mellor subida do verán? Sí, sin duda alguna, de verán, de inverno, de otoño e da primavera. Ostras! Dá moito prestixio ganar esta subida? Home, nunca gañei, pero me sirve que sí. Guau, isto é increíble. Por que a xente flipa con Ferreiro? Pois por cousas como estas. E acabaches de vivir, imagínome. Pero bueno, vibra moito, pois cor. Bueno, home, eu subo tamén, non? Pero... Madre querida. Aquí cambiamos de asfalto, ¿no? ¡Dios! ¡Qué pasada! Bueno, nada, eso foi un cero que lle acabo de dedicar a Galicia Ras. Bueno, fixeche algunha vez unha entrevista tan rara como esta? A verdade que non. Gustache a idea? Sí, gustame moito. Creo que nisto que lle ganamos a Sainz. Bueno, Ferreiro, fuches capaz de responder? Eu fui capaz de preguntar que preguntaches, é verdade que preguntaches bastante ben. Ointe perfectamente. A veces, claro, vais un poquinho a pinza porque temos que atender a moitas cousas. Está ben, un placer, Ferreiro. Igualmente. Hasta cando que irades vos? Un saludo para Galicia Ras. Un saludo para Galicia Ras. E agora nos subimos a outro vehículo para presentarvos o seu piloto, un dos máximos candidatos a levar o Campeonato Galego de Montaña, Benito Varela. O trazado é un trazado moi bonito, na parte de abaixo é moi técnico, na parte de arriba pois, temos unha zona máis rápida que favorece aos coches de máis potencia, pero bueno, en general, en resumen, a subida, o entorno é moi bonito e ten moi bo piso tamén. Un bo resultado para mí aquí sería moi importante de cara ao campeonato, porque as dúas últimas carreiras pois quedei segundo clasificado, pois unha vitoria aquí sería moi importante para sumar uns bons puntos para o campeonato. E a subida para min é máis divertida na parte de abaixo que a parte de arriba, indudablemente porque a carretera é máis estreita e pois para o meu coche favorece, pero bueno, en general eu creo que é unha subida divertida, sí.
Eu considero que temos un nivel alto. Veñen dous pilotos invitados, que son dous pilotos asturianos, que son dous moi bons pilotos, pero, bueno, solamente cos pilotos que temos aquí en Galicia, pois xa considero que temos un moi bon nivel de cara á montaña gallega, non? Na 23ª edición da subida a Chantada destacan tres cousas: os milleiros de afeccionados que se achegaron a Chantada, a numerosa inscripción con 82 participantes e o cartel de luxo de pilotos. Non faltaron a cita habituais da montaña como Aviéitez, Seco, Esperón, Mosteiro, Iván Costa ou Alberto Fernández, entre outros. A competición gañaba en cartel coa presencia de veteráns como o asturiano Víctor Abraham. Por os fórmulas e os CMs foi unha competición accidentada. Algúns, como Alberto Fernández ou Vicente Viéitez, entre outros, non puideron completar as series oficiais. Sí que se reencontrou coa sorte que lle faltaba nas últimas competicións Xosé Ramón Santomé, sobre todo na primeira das oficiais, na que estivo ao nivel dos mellores. O seu cuarto tempo nesta primeira manga serviulle para clasificarse no 8º lugar final. Diante del quedaron Iván Costa, Xosé Antonio López ou Xosé Antonio Gómez. Os tres completaron boas actuacións, pero non lles abondou para entrar no podio. A esa loita apuntábanse a priori os grandes favoritos para levar o campeonato galego: Cristóbal Serantes e Benito Varela. Ningún dos dous tivo sorte. Serantes rompeu na primeira oficial, Benito Varela non rematou a primeira e saíuse na segunda manga. Sen dous dos grandes favoritos, a loita polos postos do podio parecía algo máis aberta. Xoan Manuel Esperón, co seu Outeda Racing, estivo ao seu nivel habitual. A mecánica respetouno e el puxo o resto. Fixo unha gran primeira manga que o situou segundo provisionalmente. O cabo sería terceiro porque Antonio Mosteiro, tamén coa asignatura de Outeda, superouno na segunda manga por só 3 décimas. Mosteiro foi segundo. A vitoria nesta ocasión ven acompañada da experiencia dun veterán. Víctor Abraham, con Varela e Serantes fora da proba, logrou o triunfo cunha certa comodidade. O seu tempo na primeira serie deulle unha vantaxe de case 4 segundos sobre os seus perseguidores. A segunda serie non a rematou logo da saída de Benito Varela. Víctor Abraham leva así unha subida na que nesta ocasión os vehículos máis potentes sufriron abondo. A metade dos 18 fórmulas e CMs inscritos non puido completar ningunha das dúas series oficiais. Carai, dos veteranos. Dos veteranos, dos vellos, carai, dos. La carrera es así, se gana, no a veces se gana el súper más rápido, sino que se gana pues el que acaba las dos mangas y hace el mejor tiempo. Eu nunca había subido en esta proba, pero reconozco que é unha das mellores de Galicia. E bueno, decir tamén, como decía aquí o meu compañeiro, que foi un fin de semana bastante accidentado para algúns compañeiros. Recordando sobre todo ao meu compañeiro de equipo Benito Varela, que por mala suerte tuvo dúas salidas nas mangas oficiales e non se pudo clasificar, que seguramente estaría o máis arriba posible, como é habitual nela. Que é máis fácil de reparar, un turismo ou un speedcar? É infinitamente máis sinxelo reparar un CM porque ten unha mecánica moi básica, donde nun pequeno golpe, por exemplo, traseiro, nun turismo rompes o puente, aquí un par de rótulas e o coche está listo. Máis fácil e máis barato. Cal é a diferencia entre o grupo A e o grupo N? Un grupo N é un coche que parte da base de serie e prácticamente só che deixa meter medidas de seguridade e poucas modificacións. E un grupo A, pois, prácticamente é o máximo que se lle pode facer, en motor, en suspensións, en frenos, cambio, todo. Habitualmente só escoitades os seus copilotos, pero hoxe temos a oportunidade de escoitalos a eles e en carreira, os pilotos. Saldremos al tope de revoluciones, cuando el reloj se pone en cero. Afrontamos esta primera curva en segunda velocidad. Neste caso veis na primeira, aquí é todo a fondo, aquí unha menos. Ahora chegamos a unha zona de segunda.
unha horquilla moi parada, de primeira. Y muy delicada. Ahora, tenemos una izquierda en tercera velocidad. Afrontamos una serie de enlazadas en la parte más rápida. Cuarta, quinta, vamos a apurar a frenada que podamos todos hasta segunda. Ahora aquí, una curva complicada, ahora todo a fondo. Outra zona das rápidas da zona. Apurar a frenada o máximo que podamos nesta que é rápida. Ahora que lado sin veces. Es una curva que afrontamos en segunda velocidad. Ahora empezamos a zona máis rápida. Esta aquí vai derrapando un pouco o coche. Na parte traseira, do outro lado. Es una zona muy ancha, como veis. Que prima sobre todo la potencia del vehículo. Es importantísimo aprovechar toda la carretera. Esta pode quedar en séptima, pero vou dar en sexta por si acaso. Fondo, séptima, sexta. Ahora estamos entrando en medio. E meta. Un saludo para Galicia Rally. O excelente cartel de inscritos reflíctese tamén na participación dos turismos. Un dos principais atractivos da proba era ver o comportamento do 306 de Manuel Senra. Senra non defraudou, dominou na primeira parte do trazado, a máis semellante a un treito estándar de rally, e defendeuse na última, a que era máis favorable aos CMs e os fórmulas. A actuación de Senra destacou sobre o resto de turismos. Foi o carrozado máis rápido e o máis complicado, tamén marcou mellores tempos que moitos CMs, sobre todo na primeira subida oficial, na que fixo o terceiro mellor rexistro de todos os participantes. Senra logrou finalmente un meritorio quinto posto, fixo só 6 segundos máis que o gañador Víctor Abraham. Por suposto, foi o mellor nos carrozados e o primeiro no Grupo A. Hombre, para min foi unha sorpresa, non? Unha sorpresa que contaba con estar no posto 10º, 12 ou 8º, como moito, pero en ningún caso, na primeira oficial, fixemos terceiros absolutos, pois, bueno, pois non sei se correría eu moito, que a verdade é que foi bastante rápido. Outro que destacou foi o sempre espectacular Víctor Magariños. O seu BMW M3 voou na primeira parte do trazado nas dúas subidas oficiais. Magariños foi o 10º na xeral, fixo 10 segundos máis que o gañador e 4 máis que o mellor turismo, o de Senra. Magariños, ademais, foi o mellor no Grupo X. No 11º lugar aparece outro dos destacados nos carrozados, o Renault Clio de Jorge Varela, que foi o mellor na clase P, con 11 segundos máis que o vencedor absoluto. Foi esta unha categoría competida na que dous Seat León protagonizaban moitas conversas entre o público. Un coñecido, o Supercopa de Pedro Luis Castañón, e outro moito menos, o Novo León de José Martínez Magdaleno. Sen dúbida, este foi un dos turismos que máis expectación levantou nesta subida. Segundo e terceiro no Grupo P. Desta volta, o León de Castañón foi 2 segundos máis rápido que o espectacular Novo León de Magdaleno, que deu a impresión de ter unha gran marxe de mellora para converterse nunha das atraccións fixas deste tipo de competicións. O Evo 6 de 12 subiu algo máis rápido que os Leóns de Castañón e Magdaleno para situarse na 13ª posición. Outro Mitsubishi, o de Diego Gómez, foi o máis rápido no Grupo N. Na subida gaña un capítulo especial a participación dos históricos, unha numerosa presencia de inscritos na que o mellor volveu ser o Sinca Rally de Xoan Carlos Encinas. Foi 6 segundos máis rápido que o Forescore de Joao Monteiro. Xa vedes, unha gran subida para un gran cartel de participantes e, sobre todo, para unha gran afección, para a vosa. A próxima semana, Galicia Ras volve a esta mesma hora para contarvos máis cousas sobre o mundo da competición do motor en Galicia. Sabedes, ademais, que temos un email no que nos podedes contar as vosas dúbidas e tamén as vosas suxerencias. Por a nosa conta, máis nada, grazas pola fidelidade coa que nos premiades cada domingo e grazas, por suposto, por seguir o motor na galega.